Imos ata a cociña. Hoxe a nosa receita vai máis aló, xa que imos ata unha casa de turismo rural que acolle toda unha filosofía de vida. E o caserío da Castiñeira, no concello ourensán de Monte de Ramo, ata onde foi a nosa compañeira Cristina Michelena para achegarnos o primeiro espazo rural enteiramente vexetariano de España. Cristina, moi bons días, adiante. Ola, moi bons días. Pois a cocina doxe traenos ata Monte de Ramo, concretamente a un sitio moi especial. Chámase o Caserío da Castiñeira e é un sitio, sobre todo, único en España por un motivo. A ver, contanos un pouquiño. Bueno, estamos con Manolo e con Carmen, que son os responsables. Contanos por que é tan especial e que é o característico. Pues bueno, esta es una casa de turismo rural, que es la única casa de turismo rural 100% vegetariana de España. Aquí todo lo que se cocina es de origen vegetal, no tenemos nada, ningún producto de origen animal. É vegano, non? Claro, el 100% vegetariano es lo que nosotros llamamos una casa vegana. E o punto forte é a cociña, non? Bueno, basicamente o que son eu a responsable, pero o punto forte desta casa é o encanto que botamos tamén o tema do senderismo, o tema de todo as rutas, a historiación que se fai da Ribeira Sacra, a investigación, o sea, a xente tamén busca a Ribeira Sacra, e como a conta Manolo, por exemplo, que é moi especial, é sensible a ese tema. Despois a cociña, que cousa miña, que tamén de momento estou contenta de que a xente lle gusta o tema da cociña terapéutica. E tamén fanse moitas actividades, non? Cursos, bueno, un pouco de todo. Aquí é filosofía, vida sana, ética e todo, non? Claro, nosotros también nuestra casa le llamamos Casa de Turismo Rural y Escuela de Salud Vegetariana. Y entonces lo que intentamos es pues también ayudar a la gente a que pueda comer rico y sano. Generalmente cuando alguien tiene una enfermedad, lo primero que le dicen es no puedes comer esto, no puedes comer esto otro, no, quítate esto, y entonces se queda diciendo ¿y yo qué como? Entonces existen otros muchos ingredientes, otras muchas alternativas que la gente desconoce con un montón de propiedades, y entonces pues también nosotros, aparte de enseñar a cocinar vegano sin tener que depender de ningún producto de origen animal, enseñamos a comer sano, pues organizando cursos pues para gente pues con diabetes, celíaca o con cualquier tipo de enfermedad pues degenerativa, cánceres o lo que sea, para que pueda vivir también mejor, que al fin y al cabo a todos nos gusta comer, ¿no? E o aloxamento, cantas habitacións hai aquí? Pues tenemos 3 apartamentos que tienen 2 dormitorios, un apartamento con un dormitorio y una habitación doble. Los que son apartamentos tienen cocina y bueno, lo que es habitación no. O sea, serían unas 14 plazas y 22 con supletorias. Ah, moi ben, e bueno, Carmen, contanos agora que é o que imos preparar despois de receitas, porque é o punto forte de verdade da casa, non? Bueno, pois esta vez vamos a facer unha especie de filetes de carne vegetal, non? Que ten así como un punto de sabor a barbacoa, recórdanos un pouco os patés ou tal, pero sempre 100% vegetariano. E despois faremos un postre que é unha tartaleta de melocotón. Os 2 platos sin gluten, sin grasas saturadas, sin colesterol, sanísimos e saborosísimos. Moi ben, pois nada, quedamos con eso que dixo Carme e despois dentro dun chisquiño xa voltaremos á cociña para preparar un estupendísimo prato e moi original, ademais, e moi sano. Pois quedamos moi pendentes. Moitas grazas, Cris. Agora que xa estamos un pouco familiarizados co veganismo e o vegetarianismo, volvemos a Monte de Ramo para descubrir unha receita do máis curiosa. Un filete que non leva carne. Que non o creen? Pois miren que nos lo vai amosar a nosa compañera Cristina Michelena dende o Caserío da Castiñeira. Cris, moi boas de novo. Ola de novo, pois estamos metidos en faena, metémonos na cociña do Caserío da Castiñeira e estamos con Carmen, que nos vai contar un pouquiño ese menú tan especial que imos preparar hoxe, non? Ola, pois vamos a ver, o característico, mira, chámase filetes de carne, entre comillas, enténdase, vegana. Quere dicir que é unha receita 100% vegetariana, inda que no sabor sorprende sempre a nosos huéspedes e tal, porque sí que sabe a esa carne pois dunha barbacoa, dun churrasco. E que ingredientes precisamos, porque son as estrelas, pois mira, sobre todo é unha cuestión de especias, porque é o que lle vai dar o ton este de sabor a barbacoa. Entonces, basicamente temos cenorias, cebola, porro, allo, pataca doce, despois temos un concentrado de tomate, temos mostaza, salsa de soia, salvia, tomiño, pementa negra, bueno, ahumado, perexil.
Temos ali, porque é un prato que eso sí que hai que remarcalo, aparte de ser 100% vegetariano, vegano, é un plato apto para celíacos, porque non ten gluten. Entonces, porque sempre nos platos veganos abusamos moito do seitán e de produtos que teñen moita fariña, moito gluten. Este non, porque os copos son de mijo. Vale, entonces despois un filete completísimo. Completísimo. Aparte, créeme que a xente di que sí que lle recorda a carne. Vale, entonces aparte que non ten colesterol, non, a ser 100% vegetariano, bueno, senta divinamente, porque é moi ligero e ten moito sabor. Moi ben. E como faríamos entón para preparar Bueno, pois mira, temos así un pequeno truco, porque fomos adiantando un pouquiño, non? Entonces, fixemos os deberes. Fixemos os deberes. Entonces, basicamente, o que son as verduras, tanto a cenoria como o porro, como a cebola, pásanse nunha tixola, non? Entonces, con un pouquiño de auga, un pouquiño de aceite, e pasas hasta que queden un pouco pochas, non? Aceite normal ou...? Nos sempre cociñamos con aceite, bueno, todo o facemos biolóxico, pero sempre con aceite de oliva 100% de primeira presión, en frío, biolóxico. Moitas veces tamén cociñamos con aceite de coco, porque é a única grasa que sobrevive ás temperaturas altas, entón non se desnaturaliza. Pero bueno, neste caso vamos a ser menos exóticos e vamos a facer unha cousa que poda xente repetir na casa. Moi ben. Vale, entón, bueno, basicamente podemos empezar a facer. Entón teríamos que vamos mezclando, non? As verduras. Aquí estaría o porro con a cenoria, con a ceboliña, e vamos mezclándolas nun bol grande. Vale. Bueno. Pero que sería como unha especie de carne picada, non? Sí, faría como, sí, un pouco de maxia no paladar, pero sí. E meteríamos os feixós, que xa están previamente cociñados, claro. Entonces, nada, esto damos voltas e quedaría aquí un pouco reposando mentras vamos a facer o que a crema que vai a amalgamar o que o filete. Entonces queda aquí reposando para que vaya collendo o sabor das verduras cos feixós, non? E quedaría aquí, sin problema. Que sea todo moi saboroso. Claro, claro. Isto o que ten é que son os típicos platos que o día seguinte saben moito mellor, porque todo ha collido os sabores, as esencias de todos os ingredientes, e como é moi especiado, logo está moito máis interesante o día seguinte. Entonces é un plato que se pode facer se non tes tempo fin de semana, guardalo, incluso conxelalo, porque conxela moi ben, e ir tirando por a semana, ir facendo os filetes por a semana. Que bueno. Se vai con previsión. Sí, sí, aquí hai que ser moi prácticos, porque senón, vale, nos quedaría aí. Vale, moi ben. Entonces, vamos a pasar a facer o que é a crema, vale? Entonces, neste caso vamos a facelo nun procesador de alimentos, non? Vale, pero a xente pode facelo nunha batidora de vaso grande ou nunha máquina tipo Thermomix, non hai problema, vale? O caso é que non, que va. Nós temos un montón de cociñas porque facemos cociña terapéutica, entón facemos moito tema crudo e vegano, por iso temos unha deshidratadora, temos unha destiladora, máquinas para xerminar, pois eso, sementes, pero bueno, que non se asusta a xente, non faría falta. Entón collemos a pataca doce que xa está feita, xa está hervida, vale? Entón vamos a metela con todas as demais cousas, vale? Vamos a meter con todos os condimentos, o tomillo. Claro, porque o tema de aromatizalo... Isto é moi importante porque claro, estamos partindo de que vai ter un sabor que nos vai a recordar a carne, non? Pero con verduras, con cousas, pois, noces e cousas que en sí mesmas non saben a carne, o sea, que hai que darlle chicha con estas cousas. Aparte, como decimos, no, sin crueldad animal, porque aquí non hai ningún animal que se haya cocinado. Entonces, bueno, pues para nós é moi importante, para a nosa filosofía de vida, que o respeto a todos os seres vivos, que podese comer perfectamente equilibrado, riquísimo, sin ter que utilizar un animal. Entonces, bueno, moi ben. Bueno, o que vemos tamén é que para calquera que quera facer esta receita tes un blog no que o explicas tamén todo estupendamente, non? Sí. Nos temos un blog de cociña, perdona, ao final sempre quedan cousas que... Vale, temos un blog de cociña que se chama Cocina Medicina, porque ali o que tratamos é de explicar pois as bondades de certos produtos, de certos ingredientes, de superalimentos, porque o que se trata
é de comer nas necesidades puntuales e individuales de cada persoa. Entonces, bueno, pues vale, pues entonces nada, aquí estaría ingredientes. Meteríamos o queiso de soya, non? Vale, e despois meteríamos a levadura nutricional, que esa é importantísima para a vitamina B12, e o que facemos é procesalo, vale? Bueno, entonces o que facemos logo, xa temos toda a mezcla, vale? Entonces despois recuperamos o que teñamos no principio, son as verduras estas. Mira, a mezcla xa vai tendo ese color como a barbacoa. Sí, ¿no? o arume de barbacoa. Sí. Entonces nada. Unha bomba de saúde este prato. Totalmente. Ese te digo, sin colesterol, vitamina B12, proteína. Bueno, pero bueno, vamos a facer así simplemente para que se vexa. Mezclaríamos con esto e logo isto vai, as noces, os frutos secos vai entero, non? Porque logo collen o sabor. Aquí van os copos de quinoa, vale? E agora o que temos é que darlle voltas e deixalo reposar para que os copos de quinoa se hidraten, non? E vaya collendo todo exactamente, eso, e vaya collendo a amalgama esta que queremos, non? Para logo poder filetear. Isto, bueno, habería que amasar cas maus e tal, e facer, pois eso. Sabemos que aquí na revista imos sempre moi apuradiños de tempo. Claro, entonces, como bueno, fixestes moi ben os deberes, temos aquí preparado. Pois sí, ¿no? Está preparada aquí para que vexades un pouco como quedaría. Vale, entonces rápidamente cousas do directo, non? Hombre, claro. Rápidamente vamos a emplatar. O resultado é como se fora carne picada tal cual. Sí, queda así como unha especie de bistec, aparte que sabe porque vale, e despois o podemos acompañar, que teño aquí unha salsa que queda para outro programa. Vale, que é unha salsa de améndoas con calabacín. Vale, entonces nada. Bueno, o que vemos é eso, unha bomba de saúde, laborioso e sobre todo moi saboroso, non? Pois sí, sí. É 100% vegetariano. Que se pode guardar eso, faroxe, pero queda igual de saboroso ou máis mañá. Totalmente, incluso máis. Ah, moi ben. Bueno, pois este foi de momento o primeiro plato que facemos aquí, despois creo que hai outra receita todavía máis apetecible, non? Que faremos despois? Bueno, os doces sempre, é unha tartareta de melocotón. Bueno, pois quedamos con Carmen e emprazamos vos para despois. Ata logo. Ata logo, claro que sí, será. Salva, seguimos na provincia de Ourense porque non só de boa comida se vive no caserío da Castiñeira no que cociñamos hoxe, tamén organizan cursos específicos de iniciación á cociña vegetariana e mesmo rutas personalizadas pola Ribeira Sacra nas que se poden descubrir segredos que moi poucos coñecen. Xa saben que a Talía, a Monte de Ramó, foi a nosa compañera Cristina Michelena e do que sabemos tamén é que carne non probou. Volvemos a falar con ela. Cris, adiante. Ola de novo, estamos aquí en Monte de Ramo, no caserío da Castiñeira e voltamos con Carmen para que nos prepare outra receta, sobre todo sanísima, non? Sí. Que é o que imos facer? Esta é sanísima e saborosísima, porque claro, é un postre, que é as delicias dos rapaces e as rapazas que veñen por aquí. E dos maiores. E dos maiores tamén, pero bueno, os nenos que son máis lambós, quizás sí, aproveitan máis. Voltamos a facer unha receita terapéutica, porque bueno, nós na caserío da Castiñeira somos especialistas en cociña terapéutica, entonces o que buscamos é que se sea unha cociña sin colesterol, por suposto 100% vegetariana, pues, entonces non ten nin mantecas de cerdo, nin natas, nin lácteos, nin ovos, pero ten moitísimo sabor e moita proteína. Porque ademais na que estamos é a primeira casa exclusivamente vegetariana de España. Sí. Somos un pouco pioneiros, un pouco mellor un pouco, non sei, valentes ou non sei, pero bueno, sí, optamos por eso porque nos vivimos así e a xente ten moi boa acollida, a xente está contenta co que facemos, como cociñamos, como levamos de senderismo, bueno, moi ben. Bueno, pois imos ao lío, que é o que estamos a cociñar as tartaletas. Esta volta a ser unha receita sen gluten, vale, porque así pois o traerá moito máis público para... bueno, temos uns copos de mijo, que non é millo, non é o maíz, é un cereal
cereal sin gluten, que é o mijo. Despois temos, isto para facer unha especie de base do que é a tartaleta, non? A típica tartaleta esta de galletas con mantequilla, pois esta é a versión san, sin mantequillas. Bueno, temos a vainilla, temos un puré de mazá, que é o que vai a amalgamar, porque non leva ovos, pero isto amalgama igual que un ovo. Temos a fariña de millo, esta vez si que é un maíz. Vale, temos un pouco de sal e dous tipos de azúcar. A panela, que é a rapadura da cana de azúcar, e o azúcar moreno, que está máis cristalizado. A panela porque amalgama ben, vai facer algo máis de engrudo, vale? Entón, pois empezamos ca primeira. Os copos de mijo teñen que pasarse un pouco por un procesador de alimentos ou unha batidora para facelos un poquinho máis pequenos, vale? Que non chega a ser unha fariña, pero sí que estén un pouco máis pasadiños. Para que quede ben finiña a masa, non? Exactamente. Entonces nada, pois botamos os dous tipos de azúcar, vale? A fariña de millo, esta vez sin millo, que temos un pouco de lío. Claro, sen gluten e sen todo, específico para celíacos. Para todos, como digo eu, porque se podemos escapar un pouco do gluten todos, moito millor, porque o gluten crea moita mucosidade no intestino, entón teremos problemas de absorción de nutrientes. Entón, este tipo de receitas é para disfrutar e a vez para non facer dano no intestino, neste caso, non? E ademais, polo que probamos antes, espectacular de sabor. Sí, moitas gracias. Porque vamos, é sano, pero sobre todo é máis saboroso de carai. Pois bueno, mezclamos un pouquiño e agora isto é o que lle vai dar esa textura como si fora a mantequilla que botamos nas galletas, nesas típicas cheesecakes, vale? Entón, bueno, vale, isto vamos a facelo a man para que vexades, vale? Si, é iso. A masa tradicional do menos tradicional. Exactamente, exactamente. A técnica culinaria é a mesma, a masa do é a masa. Sí, entonces vai facendo unha masa, vale? Con moita humidade para poder modelala ben, porque isto que vamos a forrar un molde que xa está previamente engrasado. Engrasado en aceite de coco. En aceite de coco, sí. Sí, sí. Xa vou aprendendo. Moi ben, porque é o que máis aguanta o calor, non se perturba, non se desnaturaliza, vale? Bueno, é moi fácil, non? Despois o que temos que facer é ir estirando, aplanando, non? E facendo que a forma da base, vale? Pero bueno, despois temos outros ingredientes. Ahora vou pasar aquí un segundiño. Porque sería o forno, a temperatura, sí. Sería o forno con recheo ou sen o recheo? Non, mira, o recheo o que ten non fai falta que o recheo cócese nunha cacerola, non? O recheo está feito de almidón de maíz, que é o que vai dar o espesor, vale? Temos o alga agar-agar en pol, que é unha alga que gelifica, non? Que é o que sustitúe a gelatina animal, neste caso en versión vegetariana, o agar-agar. Temos a corteza de laranxa, pois outra vez azúcar de caña, un poquinho de sal, que sempre activa o dulzor, e o zume de melocotón. Temos un pouco de auga e un pouco de leite vegetal, neste caso de soia, vale? Estos ingredientes irían todos nunha cacerola, e o que temos é que facer como se fose unhas natillas de toda a vida, non? Mezclamos absolutamente todos os ingredientes menos o zume de melocotón, vale? Entón, que eso leva todo a ferver. Exactamente, fervese todo con almidón e todas as especias. Bueno, vamos a facer un poquinho máis rapidiño e vamos ao truco do almendruco, non? O truco do almendruco, que xa sabemos aquí que na revista imos sempre pegados de tempo. Eso daríase hasta espesar, faría unha crema especial, no último momento meteríamos o zume, e a versión maravillosa dun cheesecake sería esta tartaleta. É unha tartaleta perfectamente natural, san. Sí, sin colesterol, porque non leva mantecas, non leva leite, non leva ovos, sin grasa, altamente proteica gracias ao agar-agar, que ten moitísima proteína. E para ver ben a receita, onde teríamos que ir ao blog que se chamaba cocinamedicina.com. O sea, que se non lles quedou ben clariño, o que poden facer é ir á páxina e o poden ver ali. Veña, ata logo. Ata outra ocasión, moitísimas grazas, encantados hoxe con ese menú vegetariano.